Tras estadas xigantescas, a catedral aínda bocexa. As columnas seguen querendo rañar o ceo nun empeño imposible, pero fermoso. Entre as sombras os espíritos falan tan baixiño que ninguén parece oílos. Serán ánimas pregando a Deus ou santos que se están a entreter nunha longa conversa de pedra? O templo cansouse da tristura húmida e durmida dos séculos. Os recordos escuros dun tempo asolagado achántanse ante un luminoso futuro. Pronto vestirá un novo traxe que de ter boa cor para cando chegue o verán, cos peregrinos sempre a piques de romper a emoción contida cando están finalizando o camiño. Lembro a Bach prendido do grande órgano que arrincaba sons divinos e humanos na miña mocidade estudantil, profundamente sensible. Non podo esquecer as miñas visitas buscando atopar o que cría que estaba alí e que aínda hoxe non sei que era. O silencio daqueles anos, o frío e a altura das paredes encollían o meu ser. Pero eu volvía porque aquel engado do aire co botafumeiro inmóbil era tan inquietante como velo. Santiago de Compostela quere a súa catedral. Por iso pronto terá a cara limpa e o corpo velido como o dunha moza loada por Códax ou Mendiño. Eu non quero morrer sen vela.